Se a colaboración entre o Concello de Ribadumia e a Real Federación Galega de Fútbol é habitual no campo, agora tamén o vai a ser na formación. O municipio acollerá un curso de adestradores UEFA organizado pola Escola Galega de Adestradores da Federación. Ata agora viñamos a eventos todos deportivos de torneos internacionales que eran exemplos a nivel nacional, incluso internacional, e como dicía antes o alcalde aí, este concello a esos niveles non só está aprobado, na práctica ten un sobresaliente cum laude, como a nivel universitario. E aquí nos toca únicamente agora traer a parte teórica, non? Que é o que nos faltaba do fútbol. O curso vai arrancar o vindeiro 21 de outubro con 7 xornadas teóricas e 3 prácticas ata o mes de marzo. Nos apostamos desde o primeiro día, ou tratamos de facelo, para que non só nas distintas delegacións da Real Federación Galega de Fútbol se poideran facer cursos, estábamos abertos sempre á posibilidade de que, reunindo unha serie de requisitos, sobre todo a cantidade de alumnos e alumnas necesarias para facelo, contar co apoio dun concello, en este caso de Ribadumia. E o curso conta cunha moi boa resposta por parte do público, acadando as 37 persoas inscritas. Que podamos formar a persoas que de alguma maneira queren ser entrenadores das distintas, categorías, máis que categorías dos distintos concellos da comarca, non? Somos conscientes de que este curso aquí na comarca vai a formar a 37 persoas, non? A 37 compañeiros e compañeiras que precisamente van a formar a futuros nenos e nenas, non? da comarca e incluso fora da comarca. E de cara ao futuro, Concello e Real Federación Galega de Fútbol abren a porta a seguir colaborando en materia de formación, máis aínda á vista da excelente acollida que tivo este primeiro curso de adestradores no municipio.